Benvidos a todos e a todas a esta novena festa do comercio do Carballiño, na que vamos facer entrega posteriormente dese merecidísimo homenaxe á familia de Floristería Carmiña. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how you like? All I need is my buddy. I say I'm gonna get high. Oh, yeah. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone? No, no. How do I feel at the end of the day? Are you sad 'cause you're on your own? I tell you, don't even say it no more. Gonna get down and I'm pray. Yeah, yeah, I'm gonna try. Keep on getting high. Do you need anybody? I need someone to love. Do you need anybody? All I need is someone. Oh, just where I'm going, yeah. Somebody knows what I'm showing, baby. Said I'm gonna make it without break. Oh, I'm gonna keep on trying. I'm gonna keep on trying. Would you believe in a love at first sight? I'm certain it happens all the time, yeah. What do you see when you turn out the light? I can't tell you, but it sure feels like madness. Don't you know I'm gonna make it with my friends? I promised myself I'd get by. Said I'm gonna try it with them too. Moi contenta, e ao chegar aquí e ver moita xente que me encontrei de sorpresa con ela moitísimo máis. Moi feliz. Por que nos elixiron a nós? Sí. Home, pois non sei, porque, bueno, somos xa dos máis vellos da asociación, parece que a xente está contenta con o noso choio, e, bueno, sería por eso. Por a trayectoria empezamos aí 36 anos, fai nos o 28 de diciembre, que abrimos a porta, fai 36 anos. E aí empezamos pouco a pouco, aí fomos tirando hasta hoxe. Ao principio era moi complicado porque non había abundancia de flor nin quen te servira como hai agora. Bueno, pasamos bastante traballo a veces para buscar a flor, nin había os accesorios que hai hoxe para traballala. E bueno, fómonos defendendo hasta ahora. Nós xa estamos retirados, pero Carmen vai continuar ou continúa. É a jefa ahora, nós somos os criados. Bien, pues lo recibí bien. No, la verdad es que había oído hablar de ellos, pero nunca habíamos asistido, no sé por una razón o por otra. Y bueno, nos han preguntado y bueno, a mí me agradó mucho que nos preguntaran y si queríamos aceptarlo, y claro que sí, lo aceptamos. La idea es esa, continuar, pero bueno, después de tantos años dejaron el listón demasiado alto, intentaremos hacerlo lo mejor posible, mantener la clientela, que es una cosa muy difícil, y seguir ahí pues luchando en el negocio. Bueno, pois este ano decidimos entregarlle o negocio de Floristería Carmiña porque cumple todos os requisitos que de entrada pedimos para este galardón. Estar asociada, loxicamente, ao centro comercial aberto, levar, pois, Carmiña leva máis de 20 anos tamén no Carballiño ca súa floristería, e que haxa tamén unha continuidade no negocio, unha continuidade neste caso familiar, vale? Na súa filla Carmiña, que tamén, despois de Carmiña e Antonio, pois o futuro neste negocio está garantizado. Entón esas son as tres premisas polas que Carmiña é auténtica merecedora deste premio Azoura, claro. Bueno, pues yo creo que claramente está notándose una evolución, un incremento de establecimientos, de innovación también en los ya existentes y sobre todo una progresión que día a día pues irá creciendo, y es en lo que confiamos todos. Esperamos que el Centro Comercial Abierto de Carballiño cada día sea más grande, con más establecimientos y acaparando mayor número de clientes. Hola, pues lo cierto es que es muy de agradecer que centros como el Centro Comercial Abierto de Carballiño tengan tanta actividad, con tan buenas iniciativas y que cada año aumente su número de asociados y agradezcan además a la gente que ha sido fiel durante tantos años el haber estado a su lado. Y estos premios yo creo que simbolizan mucho lo que tiene que ser un centro comercial abierto. Bueno, eu penso que a labor que fai o centro comercial aberto é fundamental para a dinamización da vida económica do Carballiño. Creo que este é un acto importante para recoñecer a labor desenvolvida durante tantos anos polo empresariado e polo pequeno, pola empresa familiar e pola pequena empresa, que, bueno, é unha das esencias fundamentais do noso desenvolvemento económico. Por eso, bueno, parabéns a Floristería Carmiña e parabéns ao Centro Comercial Aberto polo traballo desenrolado ao longo de todos estes anos. Estamos aquí tanto para felicitar aos homenaxeados á Floristería Carmiña como para seguir desexándolle sorte á Asociación de Comerciantes, ao Centro Comercial Aberto do Carballiño, na laboura que fan na procura do cuidado do pequeno comercio, do comercio de proximidade, e que actividades como estas, onde eles pretenden darlle pois o recoñecemento pois a familias de moita tradición, pois fanos todavía máis grandes. Bueno, eu penso que a labor que está facendo o Centro Comercial Aberto é espléndida e non é, digamos, un eslogan que faga eu aquí, e está a todas luces ao descuberto de que é un traballo magnífico no Concello e unha expresión tamén desa labor e dese traballo é esta espléndida xornada que estamos a vivir aquí, que homenaxean neste caso a Carmiña, e que de alguna maneira pois, é un aliciente moi importante para que de alguna maneira todo o comercio pois, esté estimulado para estar á altura que lle corresponde ao Carballiño. Bueno, pois eu creo que dende a Dirección Xeral de Comercio dende a Xunta de Galicia nos toca darlle as gracias a eles, A Floristería Carmiña, a Carmen, a Antonio e a Carmen filla, que esto de Carmenciña para nai solo, os de que somos de fora da casa, Carmen filla. É un placer ter xente como vos traballando no comercio, deixando todos os días o voso esforzo, a vosa ilusión, as vosas gañas, medrando, como se veu no vídeo, facendo cousas diferentes, buscando ter esa venta, adaptarse ao que estaba pedindo cada momento o cliente, e seguramente que é o que fan o resto da xente que hoxe está aquí con todos nós, no seu comercio, buscando todos os días abrir as portas e deixarlles un negocio con futuro aos seus fillos. A verdade é que non hai cousa máis bonita que ver dúas xeracións nun negocio e que realmente que Carmen o día de mañá poda deixarlle tamén ao seu fillo. E cambiará o negocio, cambiará as cores, cambiarán as flores, cambiará a forma de facer os ramos, pero o importante é que o negocio siga aí, siga dando de comer para entendernos e que siga tamén facendo a Carballiño máis grande, porque sempre decimos, o que fai unha cidade é o comercio, o que lle dá luz, o que lle dá seguridade, o que fai das nosas rúas bonitas e diferentes, e eso, hoxe os homenaxeados son eles, pero tamén todos vos facedes que Carballiño sea quen é. Y lo que quería dar las gracias es a todos los comerciantes de esta vila que nos quisieron acompañar en este momento, que ha sido muy agradable. Y también le queríamos dar las gracias a muchas personas que están aquí presentes y que cuando le dijimos que nos gustaría que nos acompañaran en este momento, lo primero que dijeron es que sí. Queremos agradecerle, en primer lugar, a la mesa que estuvo aquí con nosotros, a mis primos, a los empleados, a unas amigas de mi madre que cuando le dijeron que el premio iba a ser para ella, tuvieron el honor de venir aquí a presentarse como sorpresa, que le han dado una alegría muy grande. Están aquí también dos personas que fueron de los primeros proveedores que nos sirvieron y que les estamos muy agradecidos que se hayan presentado. Entre ellos está Carmen Germinio. Está Carlos y Toña, que también le agradecemos mucho. Bueno, y en general no voy a decir más nombres porque sabéis que os estamos agradecidos a todos. A Cristina, que no sé dónde anda, que se ha esforzado muchísimo en que todo le saliera tan perfecto y tan bien. Y no sé, a mi amiga Rita, que también está por allí, no sé dónde anda. Y a los amigos de mis padres, que no voy a decir los nombres, pero que lo que dije antes, que cuando los avisamos dijeron, lo primero que dijeron es que sí, que les gustaría estar aquí presentes. Muchas gracias a todos y bueno, que los próximos que tengan que venir a recoger este premio, pues se sientan tan orgullosos como nosotros. Bueno, pues moitas gracias a todos os que estades aquí presentes por acompañarnos neste momento tan feliz que foi pa min e pa miña xente. E a animar a todos os que non son socios, que teñen comercio, que se fagan socios.